O Rabachol é, sen dúbida, un símbolo do Entroido pontevedrés. Este loro presidía a botica de don Perfecto Feijóo, situada na Praza da Peregrina, e era coñecido por todo o mundo. Entón o coñecía todo o mundo, tanto damas como cabaleiros, como xente máis pobre, como xente máis rica. Por aquela botica pasaba de todo. Pasaban Valle Inclán, pasaban Emilia Pardo Bazán, pasaban moitísimos personaxes por aquela botica, pola situación da botica, non? Que estaba mismo no centro da Peregrina. Entón, era o loro do boticario, por iso era coñecido. O loro faleceu un luns de Entroido do ano 1913 e dende que se sacou Entroido á rúa, a figura deste loro tomouse como emblema do carnaval pontevedrés. Un loro que, por certo, sempre chega con crítica, pero é que no seu momento el tamén tiña moita sorna. Si, o loro era moi burlón, moi irreverente, falaba moitísimo. Entón, según foras vestida a botica, o loro sabía distinguir quenes eran as damas, os cabaleiros, quenes eran os paisanos e quenes non. Entón, era moi coñecido cando morreu, o enterro foi multitudinario. De feito, viñeron as bandas de música, toda a xente a preguntar, bueno, foi un enterro que de feito, aquí a carón de onde estamos, aquí detrás, o edificio de sindicatos, pois era a Sociedade Recreativa de Artesáns, que eles prestaron as súas aulas para facerlle o enterro ao loro, para que os parabéns, para que foran por ali a xente a darlle os parabéns a don Perfecto. E como non, a crítica que este ano o Rabachol trae neste Entroido está centrada no alumeado de Pontevedra durante as festas do Nadal. Entón, este ano, por exemplo, tivemos unha polémica con o árbol de Navidad, que está ubicado aquí na Ferrería. Entón, fixeron un árbol un pouco minimalista e a xente non lle gustou nada, protestou un pouco bastante polo árbore. Entón, lle puxeron, ao cabo de unos días, puxeronlle máis luces e, bueno, xa luciu un pouco máis o seu esplendor, un esplendor de árbol de Navidad. Entón, este ano, a crítica foi por aí. Se todo segue segundo previsto, agas posibles cambios polas inclemencias meteorolóxicas, o Rabachol será enterrado este sábado 17 de febreiro. Bueno, que a participar a todo o mundo, por suposto. De feito, toda a semana temos organizados eventos e a xente que poda vir a Pontevedra non se vai aburrir en toda a semana do carnaval. Claro, o sábado sí que é riguroso luto. Tanto poden vir de calquera maneira, pero de luto, eso sí, porque vamos a dar o último adeus ao loriño. Se queren asistir a esta cita, xa o saben, de rigoroso loito. Ás 6 estará na Praza da Verdura, ás 8 comezará a procesión polo Casco Vello para chegar á Praza da Ferraría, onde ás 9 da noite terá lugar a súa queima.